de instalar ENCE na ría de Pontevedra, tanto políticos como técnicos, daquel tempo todos, sabían a verdade. E que verdade sabían? Que a fábrica de celulosas iba a ser unha ruína ambiental e que a súa propia construcción e emplazamento da ría controlaba. Os datos, por diversas fontes, non hai publicacións específicas sobre a historia de celulosas, pero sí hai moitos estudiosos sobre a política forestal, a historia da enxeñería española, en que ás veces, en meras notas a pé de página ou como correspondencia entre os xerarcas e os enxeñeiros, se saca información de moi boa calidad sobre estas circunstancias. E foi con estas fontes como se demostra que os xerarcas franquistas do INE sabían de certo, do INE, o Instituto Nacional de Industria Franquista, sabían desde o primeiro momento que o seu proxecto iba a ser moi perjudicial para a ría de Pontevedra. E nada máis que foi por a corrupción inherente e estructural do franquismo como se fixeron os fíos necesarios para que todo isto fora posible e a agresión se consumase, se asentase e permanecese hasta os nosos días. Un dato, quizás anecdótico, podes contar como era a sensibilidade, por exemplo, nos anos 30, sobre a ría, non? En 1934, os veciños da Moureira, es decir, 200 metros aí para abaixo, protestan ante o Concello porque o edificio de obras do Porto lle quitan as vistas da ría, o famoso dereito de vistas galego que prácticamente xa non se cumple desde os anos 60. O edificio, claro, está fixose. E máis foi un edificio de obras do Porto donde residían os xerarcas que tuveron precisamente moita culpa de que isto acontecese. Pero vayamos aos orixes de como chega a celulosas a Galicia e como chega a Pontevedra. Pois vamos dicirlo claro, comezou unha ditadura, pero non precisamente a ditadura franquista, sino que foi a ditadura de Xeral Primo de Rivera. A diputación Primo Riverista, presidida por o agora tan celebrado Danés de la Sota, inicia cos poderes do Estado Central, sobre todo a política dirigida por José Calvo Sotelo, unha política de repoboación forestal, centralista, autoritaria, con certos puntos coloniais, que vai de raíz contra o sistema de propiedade dos montes en Mancomún. Quen dirixe todo aquilo como enxeñeiro é o enxeñeiro Rafael Areses, e a ditadura celebrou esa política, e mesmo o xeneral Primo de Rivera visitou os montes do Morrazo. Pero esa política xa xenerou as primeiras protestas en 1927 dos veciños que vían como os seus montes eran ocupados por unhas sociedades que estaban participadas polos concellos, a Diputación e o Patrimonio Forestal do Estado, e que, sobre todo, esa política de repoboación levou a que moitos madereiros independentes antes do 1936 tuveran que echar as súas explotacións e os seus negocios. Por que? Porque se xenou tanta madeira que non había saída. Ese é o momento, ao quererlle dar saída ás políticas de repoboación forestal, sobre todo na provincia de Pontevedra, cando se empeza a falar de celulosas. En 1934 se empeza a xerar visitas a Pontevedra, un enxeñeiro que se chamaba Ignacio Echeverri, que se empeza a falar de a creación dunha fábrica de papel e celulosas, e a Diputación colabora con esta política que encabezaba este enxeñeiro, políticas que se frustran precisamente ca Guerra Civil do 36. E ese novo réxime editorial da Vitoria é unha España sin papel, non tiña papel para a producción tanto de periódicos, de revistas, había unha escasez enorme de papel. Entón, empezan a xerar visitas de formación a outros países. E a que países? Pois os países irmáns, entre comillas. Hai unha expedición a Suecia, e dice, bueno, Suecia, claro, a imaxe que temos de Suecia, pero en 1942 o goberno sueco colaboraba co nazismo. Entón, pois ese xeneiro cruzaría Francia, cruzaría Alemania, a Dinamarca ocupada, e chegaría hasta Suecia. E esa expedición tamén vai a Italia fascista, que estaba desenvolvendo tamén unha política de repoboación forestal e creación de celulosas. A primeira celulosa que se crea no Estado español, era o nome oficial do régimen franquista, en 1941, que era Esniace, en Torrelavega, é precisamente con capital italiano,
maioritario capital español, capital italiano, e curiosamente capital de outras dúas potencias, de Alemania e de Xapón. Era a Segunda Guerra Mundial. Pero toda esa política de que se chamaban eles industrias de liberación nacional, que era un franquismo económico, xenuíno, disparatado, autárquico, foi un verdadeiro fracaso, tanto no caso de Filós como de outras industrias, e cando o Estado crea o Instituto Nacional de Industria, donde o seu primer director, ou por menos o director máis sonoro, era unha persoa nacida en Ferrol, que era marino, enxeñero, que era o Marqués de Suances. Unha persoa que despois vai ter moita importancia na instalación de celulosas en Pontevedra. Como vedes, só estou falando de enxeñeros, prácticamente. E entonces aquí hai que parar e dicir que era un enxeñero daquela. O enxeñero daquela era unha casta, unha verdadeira casta. Só eran fillos, a práctica maioría, excepto algún momento pudo ser da República, que representaban as grandes familias españolas, as grandes familias dinásticas ou os grandes terratenientes. E dentro dese xogo de poder que xeneraba o franquismo, xogando cas necesidades do franquismo e cas necesidades de estar ben, entre comillas, colocado, e como unha serie de enxeñeros en colaboración con xente do réxime, empeza a crear as primeiras sociedades, ¿no? que sociedades dentro do INI que podemos pensar que son sociedades estatales, ¿no? Muchas veces no lo di Encel, Empresa Nacional Celulosa S.A., que se ha saltado una marca, es decir, son sociedades que se crean con cartos do Estado, y toda inversión que normalmente se entra a fondo perdido do Estado, pero sí había accionistas particulares. Y en estas sociedades que se crean, as dúas que se van a crear para crear celulosas en Pontevedra, o capital mayoritario, por supuesto, del Estado, pero xerarcas, familias por régimen, relacionadas a provincia de Pontevedra, eran accionistas, pues falaremos de ellos. Pero hay algo previo, que es fundamental para que se instale celulosas en Pontevedra. Y aquí falamos dos réditos do franquismo, es decir, os réditos vencedores. Eu son vencedores e quero parte na victoria, quero parte no pastel. Entonces, unha serie de constructores falaxistas pois xeneran ou autoxeneran con esos enxeñeiros que estaban cargo de obra do Porto, unha obra que foi unha verdadeira animalada ambiental, ecolóxica, só comparable a que despois foi ENCE, que foi a construcción desde ese edificio prácticamente de obras do Porto, que antes os vecinos non querían, dunha línea recta hasta os placeres, que era o que agora se coñece como Autovía Marín, pero que foi esa línea entre a línea de costa de Lourizá, de placeres, que despois aí se instala celulosas. Eso se encarga a un contratista que se chamaba José Malvar Corval, que era o xefe de Centuria da Falanxe en 1936, que en 1942 lle ceden parte del marisma del Guayabao para que construyera casas baratas, es decir, lle ceden, lle regalan, e que en 1949 consigue que lle pasen a construcción desa avenida Marina, avenida que empezou no 49, que se recepciona no 59 e que prácticamente hasta 1963, en moitos anos enterra, no con firme de piche, como decíamos de aquela, non empeza a funcionar hasta o 63. Para esta obra, rechearon-se 700.000 metros cúbicos, que según declaracións da propia constructora, era terra vegetal, e moitísimos metros cúbicos de area, é dicir, o que se sospeita que esa area simplemente era roubada das praias. Hai episodios totalmente desconhecidos en Pontevedra que son as primeiras manifestacións de mariscadoras contra esta obra, mariscadoras, por suposto, da parroquia de Lourizán, que serán problemas da República, que por suposto non trascenderon, que queda moi pouca memoria. En 1954 este propio constructor consigue que bastantes hectáreas de unha zona que chaman o Moya Calera, que está na parroquia de Lourizán, no final de Salcedo, tamén se lle pasara para o seu almacén, e despois se convirtiu, recheou toda aquela zona de ría para a sede a súa empresa,
de por vida que era la Madrid. Los primeros intentos de creación de celulosa de Pontevedra fueron en 1947, al crearse celulosa de Galicia S.A. en Madrid, con pretensión de instalar en Pontevedra una factoría. Diríxense a Deputación para que esta decidiera a explotación dos seus montes. Cláusulas que exixían capacidade de expropiación forzosa sobre os novos montes explotados, redacción de impostos, exención a la cantera, es decir, todo un negocio. Y pretendían utilizar as aguas do Lérez e instalar unha fábrica con tecnoloxía sueca, eso dixeron. Pero dentro desas guerras internas, en ese momento, o patrimonio forestal do Estado, es decir, que había unos xerarcas que non estaban de acordo, porque seguro que non contaban con eles para repartir o pastel, se conseguiu que eso paralizara e esa empresa entón intenta facer a celulosa en Ponte San Paño e lle ceden 340 hectáreas de área para desecar e plantar eucaliptos. A partir de aquí, e algo sorprendente, boa parte da prensa falanxista, é dicir, o pobo galego, que estaba dirigido por José María Castro Viejo, empeza unha campaña brutal y visceral contra celulosas en la rebelión, algo que nos parece impensable, pero que hay que entender que forma parte de las guerras internas entre los falangistas de aquí, los intereses de aquí y los intereses de Madrid. Porque, ¿quiénes eran los intereses de aquí? La poderosa Unión de Conserveros de Galicia. La Unión de Conserveros de Galicia tenía prácticamente una influencia brutal porque durante la guerra fornecera de latas de conserva, de cartas en efectivo, as forzas nacionales. E esa campaña, tanto do Sindicato Vertical da Pesca como da Asociación de Pescadores, tamén contaron con recién instalado o Instituto de Investigación Pesquera de Vigo que por mano do doutor Andreu aportou literatura científica demoledora, que xa ponía os casos de Oco en Estados Unidos e a Cachón en Francia. Entón, ese proxecto túmbase no franquismo por parte de outros elementos do franquismo. O novo intento definitivo, 1951, se crea a Comisión Xestora da Celulosa de Pontevedra, que é unha empresa pública participada por xente de Pontevedra. Quén estaba no Consello de Administración? O propio presidente da Deputación, Luís Rocafort, un dos caciques de Sanxenxo toda a vida, o me ligado a esa Unión de Conservas, que antes non quería que se montara a celulosa na Ría de Vigo, estaba Daniel de la Serpa como presidente de honra, o Marqués de Riesta, gran fortuna de Pontevedra, ainda que entrara en crack no ano 29, tiña unha fortuna ainda escondida en Suiza e por aí, e o Marqués de Santa Cruz de Ribadeo, que é a familia de o general armado, o golpe de 23F. Estes son os que, colaborando con Suances, que tiña man directa con Carrero Blanco, como convencen agora sí o patrimonio forestal do Estado para que colabore na instalación de celulosa de Pontevedra. E contrata un enxeñero finés, Carlo Amperla, que non consigo saber realmente a súa biografía, pero me fai supoñer, conhecendo a historia de Finlandia na Segunda Guerra Mundial, que se andaba por España e Portugal, non sería un enxeñero, digamos, nada máis que ligado, pois, ao mellor ao colaboracionismo nazi. Simplemente o sospeito. Moitas destas citas, que son a veces meros pés de página, están sacada dun traballo do profesor Rico Boquete, antigo camarada de Xoán Hermida, en que debulla cousas que ahora nos parecen increíbles, como ese xogo de posicións internas no franquismo pudo, en un momento determinado, conseguir que celulosas non se chegara a instalar. Amperla e os desta sociedade van a Aveiro, onde xa existía unha celulosa, e ali se dan de conta que ese modelo de fábrica non lle vale, porque botaban absolutamente todo o río Bouga e o río estaba totalmente esvendrellado e a xente da zona non lle facía nada máis que falar mal de tal. Pero curiosamente Amperla visita Pontevedra e lle parece que é unha ría encantadora, e sobre todo cando o leva a Lorizán, que xa era Deputación de Pontevedra, e lle enseñan pois aquelo, con aquela liña xa construída da avenida a Marín, e dice: este é o sitio, temos agua do Lérez e aquí podemos construir e botar toda a ría, que
que consigue un informe de que no ten interés piscícola a día de Pontevedra. Curiosamente, a otra empresa que intentaba montar a papelero en padrón, dentro de estos xogos de poder, consigue, o, perdón, non consigue que o INE lle dé o visto bo. Es decir, o INE xenera informes totalmente demoledores que podemos firmar calquera de nós, que son totalmente actuais contra a celulosa de padrón. Dice, vai destruir a Ría da Arousa, vai destruir o Ulla, vai tal. Pero, claro, aquí había outros intereses. Entonces, na Ría de Pontevedra se instala. Nese momento, o alcalde de Pontevedra era un arquitecto, o presidente da Deputación era un abogado, era xente con cultura que sabía perfectamente, o gobernador era nada máis e nada menos que Alberto Martín Gamero, que despois, bueno, falanxista dos de camisa bella, que despois chegou a ministro, e non puxeron absolutamente ningún reparos. Non puxeron ningún reparos nin cando en Perla lle xera outros sitios, é dicir, para instalar a celulosa, a Xunqueira do Bao marexaron para instalar a celulosa aí mesmo, aí abaixo, donde despois se instalou os talleres de motores de Mazó. Pero ao final decidiuse, claro, esa línea que era a carretera foi fundamental para asentar despois o rechero. E empeza a campaña de propaganda da prensa. En ese momento, Pontevedra non tiña periódicos diarios. Aquí salía, sobre todo, el Pobo Galego. Solo había un semanario que dixou unha persoa que se chamaba Sabino Torres, que ahora quere facer fillo presidente de Pontevedra, en que dixo, hai que prepararse porque vamos a ter unha celulosa. E ese semanario cheo de declaracións a favor con a retórica falanxista de sempre, do traballo, o pan e toda esta historia. Pero aparece unha sorpresa. Os mariscadores de Lourizán, animados pola campaña de oposición que hubo en Vigo, cos sindicatos verticais, ca Unión de Conserveiros, cos aserradores e tal, utiliza o conducto único reglamentario para protestar. Cal era daquela o conducto único reglamentario? A comandancia marina. É dicir, o exército, vamos. Entón, eles teñen que presentar 280 cabezas de familia, como se chamaba daquela, pois unhos escritos dicindo que corrían riscos aos seus postos de traballo, e denunciaban a perseguibilidade da Jefatura de Obras Públicas, que realmente era onde residían eses xerarcas que tiñan esas conexións perfectas con o goberno civil, os que estaban xenerando esas sociedades celulosas en Madrid. As protestas, hai protestas moi, bueno, tenues, que simplemente era papeleo no ano 56-57, pero comeza en xaneiro 1959, cando aparecen as dragas que collían area deste lado da ría e a botaban para este, perdón, deste lado da autovía e a botaban para dentro, a parte de chegada de camións e tal. Que xa se leva por diante os criadeiros de marisco. Antes, o 30 de dezembro de 1958, as mulleres, es decir, as mariscadoras, se iniciaron unha manifestación hasta Pontevedra. Podedes entender a valentía de ese acto que foi disolta pola Guardia Civil a entrada de Pontevedra. Rosa Santiago Mora, sabemos é un nome porque aparece nos papeles do INE como unha das mulleres que movera, denunciou que os guardias fixeron disparos, o que fixo que a situación empeorase cunha reunión do goberno civil que acabou un fracaso, e as mulleres, se antes tiñan que recurrir ao exército, á comandancia marina, pois a quen despois tamén recurreron? Pois as ordes religiosas, as monxas do Sagrado Corazón de Placeres e aos mercedarios de Pollo. E fixeron unha manifestación, procesión, con estandartes, para protestar, e a Madrid foi unha comisión que foi, era o patrón maior da Ría Pontevedra e o padre Delgado, que era un mercedario de Pollo. Pero aquí volven totalmente convencidos ou asustados, non? E nunha asamblea ou reunión as mulleres retiran a súa confianza. E dentro desa correspondencia que estes historiadores de Historia e Xenería Española ou da Repoblación Forestal e tal, estes historiadores
detectan correspondencia entre os xerarcas de esa empresa ou do INI con Carrero Blanco, donde le está dicindo este, o gobernador está usando poca Guardia Civil, hai que utilizar máis. Es decir, non chega só unha parella paseando por aí. Por que? Porque os veciños estaban boicoteando a draga pola noite, tirando as balizas ao mar e tal. E, sobre todo, o domingo 8 de febreiro, dese ano 59, a chamada das campas parroquial, eliminaronse de novo as balizas e houve un novo enfrentamento coa forza pública e persoal de empresa. Imaginaros, meses anos, a valentía destes homens e mulleres. Despois destas manifestacións a diario, o gobernador civil e o comandante de Marina deciden suspender os traballos durante 48 horas. Era simplemente gañar tempo para que chegara Marín o cañoneiro Hernán Cortés con unha dotación de 70 infantes de Marina. Por que? Porque daquela non había forzas de orden público como son agora, é dicir, con porras, con botes de fume e tal, é dicir, só había pistolas ou Mauser, ou unha de dúas. Ou disparabas, pois non había outra cousa que facer. Tampouco había gran dotación de guardias civiles en Pontevedra, e entón se utilizaron a mariñeiros de reemplazo, non de reemplazo, para actuar como forzas de orden pública. Co día 10 cargaron con dureza contra uns 50 veciños. Como cargaron? Pois collendo o fusil por o cano e dando calculada, efectivamente, é dicir, numerosas mariscadoras foron feridas e posteriormente algunhas presas multadas. A Guardia Civil polas noites iba a buscar a outras, foron detidos e aplicando a lei de perigo social. Sabedes que a lei de perigo social permitía que o simple xefe superior de policía ou o gobernador puxera multas ou incluso hasta 3 meses de cárcel. E sobre todo tuveron moitos problemas os que tiñan cartilla naval e estaban unha edad que lle facían volver a facer a mili ou a subir a Ferrol outra vez aos cuarteles. Moitos nenos foron recollidos en outras casas porque andaba xente escapada e o xunto das dragas tamén xenerou unha carga por unha concentración aquí mesmo abaixo na Moureira con forzas do exército que baixaron do cuartel de Figueiredo e seguiron, obviamente, os traballos ca draga Amparo, pero que era propietaria, era unha draga da Mariña de Guerra, é dicir, o que fez sospeitar que os traballos da draga salíanlle gratis a empresa de celulosas. O negocio recheos aquí foi unha desgracia, porque aquí se rechearon terrenos que eran marismas, as marismas da Seca para a construcción de Tafisa no 58, da Xunqueira de Alba no 55 para montar a Cross, outra fábrica química, e en 1964 en Ponte San Pablo, que ven en Pontevedra, pero en la Ría de Vigo para a creación de Pontes. É dicir, foron días de medio de represión hasta que, consumado o 12 de setembro de 1963, o propio dictador, é dicir, o general Franco inauguraba oficialmente a factoría pasteira e ali chegou ese día estilo de capitán de llato. É dicir, inaugurou unha concesión de 600 oficial, pero nunca se supo realmente, 612.500 metros cuadrados. E aquello pasaron a construcción de absolutamente todo. Pois outro xefe de escuadra do 36, franxista, un constructor que se chamaba Raimundo Vázquez, que participou na mesma escuadra que outro constructor, que xa José Malvar, que hasta chegara a facer negocios en Sidibne, e fixo todo, a fábrica, os edificios, a conducción de aguas, as vivendas, e isto sendo alcalde de Pontevedra José Figueira Valverde, que ben sabedes que era unha persoa que era galeguista nos anos 30, que depois fundou un partido que se chamaba Dereita Galeguista e se pasou co gardas e vagases o franquismo hasta o punto que chegou a ser alcalde en 1959. Foi, por certo, moi celebrado en Galicia en pleno século XXI como un demócrata. Asistieron ese día os accionistas e tal. E quero dar só o perfil dos que dirixían a fábrica nese momento. O editor xerente era un xenero de Montes gaditano, andaluz, Salvador Robles Trueba, que antes da Guerra Civil xa exercera como xenero. Quería saber realmente que fixo ali no RIF colonial, doando nas cabelas, sabe Dios que faría por ali, que foi director xeral en 1944 réxemen e que foi un alto cargo do sindicato vertical.
e o director enxeñeiro era Aurelio Díaz Busca, que os vou a decir os fillos que tú, para que sepades un pouco cal era a súa ideoloxía. Tuvo 14 fillos. É dicir, que era do Opus Dei, non claro. As primeiras probas foron en 1962, digo Opus Dei porque depois ten moita importancia a posterior. En 1962 foron as primeiras probas de produción en colaboración con esa fábrica de Aveiro que denostaron, coincidindo con esas probas. Por eso hai que decir que os xogos de poder e enfrentamento ao franquismo son moi interesantes, decir, porque a veces o franquismo lanzaba documentos dentro da súa legalidade. Hai que decir aquí que a lei de costa do franquismo, xa, sei que foi por motivos bélicos, é moi progresista. É decir, a lei de costa do franquismo agora sería moito máis progresista que está en vigor. Pois o mismísimo Tribunal de Cuentas del Reino de España, en ese momento franquista, chegou a dictaminar que a empresa nacional de celulosas non cumprirá as súas finalidades e criticou o emprazamento perto dunha poboación fecundada polo turismo e a maiores as consecuencias na ría do vertedero dos residuos que tamén, tamén o perxuicio a outras industrias da zona. Non pasou nada. Tanto non pasou nada que en 1964 Juan Carlos de Borbón visitou a fábrica cando os cheiros eran insoportables. Unha curiosidade, en 1965 comerciantes de Santiago protestaron, levaron unha protesta aos xerarcas de movimento dicindo que pasa ca celulosa de Padrón, e o INI lle contesta: parece mentira de vos que creades unha celulosa en Padrón que vai a destruir as vosas riquezas naturais, se vai a destruir o río Ulla e a riqueza marisqueira de Olosa, é dicir, xusto o que se negaba en Pontevedra. En ese momento se empeza a desenvolver unha política forestal que foi fatal para o monte galego, para os equilibrios de propiedad, por un lado do monte galego, de propiedad empresarial, de propiedad comunal e, sobre todo, chega xa de forma desaforada, se houbera plantacións previas, chega o eucalipto e montase unha alianza entre Tafisa e Celulosa para compra de madeira nos montes, que liquida prácticamente unha parte do tecido empresarial que en ese momento eran miles de persoas. E esta política madereira estaba apoiada polo Estado con subsidios que en moitos dos casos cubrían o 100% dos investimentos. En 1963 os cheiros eran insoportables, xa había reunións no Concello de Pontevedra entre os enxeñeiros e técnicos do Concello, pois, o enxeñeiro de celulosa, a ver que arreglo tiña isto. Hubo protestas do Concello de Marén e, curiosamente, un elemento tan etnográfico e tan infantil, os que facían as letras non eran os nenos, como os mallos, nos mallos, cando se cantaba primeiro os mallos, sempre salían o dos cheiros celulosos, que eran insoportables e que, no momento que empeza a chamarse xa a celulosa, pois a peideira, a fedorenta, etcétera, etcétera, todos eses nomes. Actuación de Figueira como alcalde, que se di, bueno, Figueira, a decisión de montar a celulosa é de la Figueira, bueno, pero sendo Figueira como alcalde, lle dá licencia para facer un coro de bola e a conducción de agua, que son 11 kilómetros, hasta a celulosa. Pero dá licencia o Concello de Pontevedra. Cando o Concello de Pontevedra non podía dar licencia porque era zona marítima terrestre. Pero que decía, damos licencia sin prexuicio que se podan pedir a outras institucións e tal. E despois, para ocupación dos terreos, lle daba ao Concello de Pontevedra licencia para ocupar montes que eran comunais dos veciños de Bora e dos veciños de Mourente. É dicir, ilegalidades continuas. E ilegalidade continua foi tamén, como todas esas fábricas de franquismo, que era paternalismo, claro, paternalismo que era un negocio. É dicir, facemos as fábricas e as viviendas dos obreros, tamén os chalés dos directivos. Pero tamén é un negocio facer eso. É dicir, e se fixeron boa parte deles en zona marítimo terrestre e certas expropiacións a veciños que foron ao xurado de calificación e celulosa recurriu valores que lle puxeron polas propiedades dos veciños. Licencia que foi concedida tamén polo Concello de Pontevedra. En 1964 o Concello detecta a primeira
ampliación moi irregular o que crea tensións moi grandes porque había xa unha parte das forzas vivas de Pontevedra que estaban en contra. Como dato, el Liceo Casino, que ven sabedes que foi o onde se centraba pues, toda a burguesía de Pontevedra e tal, o Liceo Casino fixo declaracións da súa xunta directiva contra celulosas e hubo outras forzas vivas que presionaron o Concello para que fixera algo. Entón, Filgueira tuvo unha ocurrencia. Filgueira era un incapaz como alcalde, e outras cousas máis. Entón, tuvo unha ocurrencia moi propia dun hombre de letras, que tiñe a celulosa que cerraran o verán, para que os turistas non chegaran. Non. Entón, pois pues, claro, de bromas, claro, hai un escrito ao gobernador civil que o Concello de Pontevedra pues, intenta declarar industria perigosa a factoría, cousa que si fai 11 de agosto de 1965 o Concello de Pontevedra, porque en eses momentos cheiro en Pontevedra, que hai xente que se acorda, claro, un mesmo, non me acordo, claro, de cheiro deses anos en Pontevedra. E hai unha serie de actuacións demagóxicas. Filgueira, que ben sabedes que era alcalde de Pontevedra, director do Museo de Pontevedra, procurador en Cortes, do Consello Nacional de Movimento, presidente do Tribunal Superior de Menores, etc. Como director do Instituto de Pontevedra, saca os nenos en manifestación. A Pontevedra con unha pancarta que poña queremos papel, e o fai, a manifestación acaba ante a Cruz dos Caídos. Que xa, desde ali xa tían a celulosa e tal. Por que queremos papel? Porque Figueira, que tiña os toques de inteligencia, quería recuperar a retórica que utilizaron boa parte dos seus compañeros da leguista dos anos 30, deses que moitos se pasaron á dereita e deses que moitos colocaron precisamente os seus fillos en celulosa e a nosa. A retórica de que a celulosa vai ser papel, a fábrica de papel, ¿no? Entón, por iso utilizou esas persoas, pero tamén houve un contraataque ante esa declaración do 11 de agosto de 65 como industria perigosa, que realmente non valía para nada, que foi unha manifestación de apoio ao caudillo, pero que realmente era unha manifestación de apoio a celulosa que se fixo en 1966, que foi masiva, porque trouxeron a todas as hermandades labradores, como se chama vos, que foron a guerra, os excombatientes de toda a provincia e tal, e acabou ante o goberno civil. Pero non estaba mal pensado eso de pechar no Brabant, porque claro, o problema que tiña é que a xente seguía vivendo en Pontevedra. E aí empezou un fenómeno xa moi claro, que as élites que podían desertaron con segundas residencias cara a Sanxenxo, ali pasaba xa toda a temporada Brabant, e ao outro lado da ría de Marín para adiante, a Guete, La Mojana, etc. Que foi e sobre todo despois dos que entraron por el Nosa a partir de que se inaugura a fábrica en 1968, o Opus Dei entre Pontevedra de unha maneira increíble. Xente que nun momento determinado podía estar en contra de o cheiro celulosa, meteuse no Opus Dei e a partir de aí foi o silencio. Pero o caso é que en 1970 os cheiros da factoría e a corrupción da ría era totalmente visible, se veía na ría pues, esa especie de lodos que se por todos os lados e estrangulou o desenvolvemento turístico de comarca. E ENCE, a través desa colocación polo Opus Dei, tuvo moita importancia o Banco del Noroeste que formaba parte do accionariado de Nosa, empezaron a tecer esa tea de araña que lle permitía hasta elixir alcaldes. Figueira foi cesado e ainda que a Figueira se lle acuse un momento determinado que apoyou a celulosas, precisamente a súa actuación con celulosas foi o que significou o son cese, porque os apoios que conseguira Figueira para ser alcalde perdeu-nos cando parte dos seus apoios non consentiron
que se fixera Celulosa na Ría. Un exemplo, o máximo valedor de Filgueira era Francisco Javier Sánchez Cantón, a gran figura intelectual gallega e pontevedrés eses anos, porque era nada máis e nada menos que director do Museo do Prado. Era un home solteiro e que fixo a casa de súa vida, o chalé de súa vida. E só se lle ocurriu facelo antes de que se instalara a Celulosa, pois mesmo en Pontevedra se lo fixeron. E de pronto viu que diante de él ponían celulosas e empezaba a chegar. É dicir, aí perdeu o seu apoio e chega como alcalde un ingeniero que se chamaba García Borregón, e vou dicir simplemente como curiosidade, pai de quen ahora está procesado por o Grase da Ría de Ferrol para beneficiar a Reganosa. Dicir, que son historias que todas van cuadrando. O seguinte alcalde, Augusto García Sánchez, en 70-74 era de casouse o Opus Dei, tiña unha relación intensa con Celulosa, tiña familia colocada en Celulosa, etc. E é o momento que o Opus ocupaba todas as delegacións, había concelleiros, xa hasta as curas das parroquias, só había unha excepción, que é moi valiente, hai xente que o recordará por artigos que publicaba na Diario de Pontevedra, que era un concelleiro franquista que se chamaba José Martínez Sánchez, que tuvo unha actitud sempre directa contra a Celulosa, denunciando naqueles tempos a corrupción e a degradación do paisaxe da vida de Pontevedra. Aquí realmente eu tiña que acabar esta charla, estes primeiros anos, pero teño que dicir que chega o rexeno do 78, dicir, a UCD e o PSOE, e aumenta a política de propaganda de ENCE en Nosa, nace, eso sí, a conciencia ecologista, pero en paralelo nace o famoso Departamento de Relacións Exteriores de Celulosa, que estaba controlado e asesorado por unha empresa madrileña que se chamaba Flash, que en aquel momento pagaba, en aquel momento, a los 78, 79, pagaba a calquer periodista ou científico que publicara na prensa un artigo a favor de Celulosa 30.000 pesetas. Empeza o diseño de política de subvención de actividades sociais que afecta e sigue afectando a integridad moral da cidadanía de Pontevedra, e como momento ecologista que en un primeiro momento en 1978 encabeza un abogado pontevedrés que se chamaba José Luis Fontela, que tamén coincide con a fundación de a Asociación para a Defensa Ecológica de Galicia, ADEGA, que empeza unhas campañas moi fortes en 1978 e 1979 contra Celulosa, e sobre todo con Enosa, porque os camións de Enosa con cloro pasaban polo centro de Pontevedra. Os que xa tedes algunha idade entraban por Benito Corval, pasaban por diante de discoteca Daniel, pasaban por García Camba, diante dos cines, se metían polo arriba e xa enfilaban para... Esos son os camiones del cloro. E aqueles momentos fora o famoso accidente dos alfaques, aquel camión que explotara e zumbara un camping en Cataluña. Entón, había certa sensibilidade que foi aprovechada por José Luis Fontela, pero que non foi acompasada por os gobernos democráticos dos concellos e, en particular, do Pontevedra. Foi a época de Rivas Fontán, un home totalmente cobarde con Celulosas, e unhos gobernadores civiles, Virginio Fuentes, Parada, Losada, todos do PSOE, ou de UCD, que ás veces, moitas veces, utilizaron vías represivas moito maiores que as do franquismo. É dicir, o Celulosa Paredes era como o certo Corte Inglés nas Forgas era en Vigo, ¿no? Hai que defender o Corte Inglés a calquer precio. Pois é o que facía ás veces a policía e a Guardia Civil dirixida por os elementos políticos estes, tanto do UCD como sobre todo da época do PSOE. E un exemplo, pois, porque queda testimonio dun documental, dunha película, que a presencia dos activistas de Greenpeace na factoría de Celulosas, onde se ve claramente as cargas contra os veciños de Lubrizán que foron apoiados. E tamén un momento en que destes biólogos de Galicia, coa Asociación ALBE e ADEGA, con unha serie de movilizacións sociais, consiguen hasta parar a instalación das seis celulosas de Galicia, de Zazoura, Asnés, Negueira, Dodro, e tamén Celulosas tuvo bestias negras, non? É dicir, como o químico Berbeco de la Universidad de Santiago, que facía
informes demoledores contra celulosas, a vez que celulosas pagaba páxinas enteiras, como sigue facendo, de prácticamente todos os periódicos galegos, e comprando o que se poden chamar científicos, con comillas, para que fixeran favores. Entre eles, daquela, un tal Pedro Arias, que había sido o Partido Comunista de España, e que trascendera que estaba facendo informes a favor de celulosas, e claro, acabou sendo diputado do Partido Popular. Aquí tamén hai que poñer arriba da mesa o papel dos sindicatos na factoría, ainda que curiosamente o nacemento do Movemento Obreiro Pontevedra depois do franquismo, o Movemento Obreiro Pontevedra, que estuvo no poder en Pontevedra, o último alcalde de Pontevedra era un canteiro, García Figueira, membro do Partido Comunista, foi totalmente laminado, e en celulosas naceu, por medio das comisións obreiras, e hasta traballou Manuel Amil, que foi un dos secretarios generales da CNT na clandestinidade. Ali naceu o momento obreiro Pontevedra na clandestinidade, pero, sin embargo, o papel en diferentes épocas de comisións obreiras e da CIGA, pois é totalmente criticable. Eu mesmo, personalmente, escoitei a un ex-secretario general da CIGA, que ahora nos perdona a vida, con os artigos de extrema esquerda, dicindo que celulosas non se toca. Aparecen novos actores importantísimos. En 1987 a Asociación para Defensa da Ría, posteriormente Salvemos Pontevedra e plataformas ciudadanas. En 1987 chega o goberno tripartito González Laxe, con enorme medo mediático e totalmente sometido ao PSOE de Madrid. O PSOE de Madrid era Moller, Fonchaga, etc. E polo medio, dentro de esos cambios erráticos del Partido Popular en 1993, por un enfrentamiento interno que teñen con celulosas e con o Ministerio de Industria de Madrid, Cuíña presenta un proxecto, unha empresa que foi, e agora se pode decir, daquela non o podíamos decir porque parecíamos que eran colaboracionistas, que foi un dos proxectos máis interesantes da empresa, non o de Cuíña, que se presentou sobre o futuro dese espacio sin celulosa. O día máis importante chegou en 2002, un día importante para toda a cidade, para todos os que nos puxemos a celulosa. Eu mesmo vim sentado no banquillo, fun ao xuicio a velos. Os directivos de celulosa, os máis importantes directivos, foron condenados por delito ecolóxico continuado, é dicir, que podemos chamarles sin ningún problema a empresa e eses directivos delincuentes. E despois chega o momento en que Caixa Galicia entra en ENCE por medio dos delincuentes, tamén podemos chamar, e en estes momentos que xestionaban en ese momento a Caixa. Entre 1995 e 2001 chegan as privatizacións do goberno Aznar. En 2005 e 2009 o bipartito, con un consellero de industria do BNG, Fernando Blanco, que mirou para outro lado, chega o goberno Zapatero, e continúa o traballo da PDR, de Salvemos Pontevedra, sobre todo esta con vitorias judiciais. O Movemento Popular, en aquel momento, contra a Caixa Galicia, co apoio de Fraga e de Barne, e sobre todo, actitud dos veciños de Lourizán, que foron traicionados co tren e os recheos que sufriron na súa parroquia. Celulosa sigue contratando con campañas millonarias de propaganda, con uso espurio do deporte, subvencionando Pontevedra, o Teucro, o Cine, utilizándoos como ferramenta política, comprando páxinas na prensa, na televisión, toda unha contaminación ética a sumar a acústica, ambiental, os cheiros, os residuos e os vertidos. Malia todo, a loita continúa, e un último feito importante citar. Estamos en 1916, aparecen novos actores políticos contra a vella política, a que representa a mesma do franquismo, a representada polo PP, e a que non se diga representou o PSOE de Felipe González e Afonso Guerra, entregados á banca, aos intereses dos empresarios como os de ENCE, que a fin foron condenados como delincuentes que eran. Vella política que permitiu que un goberno en funcións no século XXI tramitase unha prórroga daquela concesión ilegal e irregular dos 600.000 metros cuadrados da ría Pontevedra a ENCE. Xente do común no Parlamento tratou de evitarlo. A loita, pois, como daquelas heroínas de Lourizán, de tantas que xa non están connosco, continúa.
Muchas gracias.